Situado na ría de Pontevedra, moi próximo a onde esta se une coa ría de Arousa, atópase o Campo da Lanzada, un dos xacementos arqueolóxicos máis importantes de Galicia. Isto débese á gran cantidade e singularidade dos materiais e estructuras achados nel, pero tamén aos segredos que aínda esconde. Durante miles de anos a acción do mar labrou unha liña de praias separadas por promontorios graníticos. Estes promontorios foron elixidos polos primeiros habitantes da zona para levantar os seus poboados. A súa localización proporcionaba unha boa defensa natural ao estar rodeado de mar, pero a cambio desa protección debían soportar o rigor do clima oceánico. Os primeiros restos de ocupación destas terras remóntanse a finais da Idade do Bronce, en torno ao século VIII a.C. Foron atopados nunhas prospeccións realizadas no Outeiriño das Lapas, o seguinte promontorio na liña da costa. No Campo da Lanzada, os estratos superpóñense uns sobre outros, mostrándonos os cambios sufridos por este asentamento dende os momentos iniciais da Idade de Ferro ata a época baixorromana. A finais da Idade de Ferro, no século II a.C., o contacto por mar con comerciantes fenicios e púnicos é cada vez maior. Froito desta relación, acaba por construírse no lugar unha factoría de salgadura. No asentamento, o espazo organizábase en dúas zonas con distinta funcionalidade. Por un lado, estaba a factoría, e polo outro, a zona de vivendas. A zona da factoría de salgadura estaba articulada en torno a dúas grandes construccións, o centro de procesado e o almacén. O peixe procesábase nunha serie de pías de arxila. Unha vez procesados os produtos, envasábanse en ánforas e gardábanse no almacén para a súa posterior comercialización. O obxectivo destas factorías era conservar o peixe durante o maior tempo posible, e isto conseguíase mediante un proceso de salgadura. Nelas tamén se faría, xa na época romana, o popular garum, unha salsa feita a partir de vísceras e refugallos de peixe, que só estaba ao alcance das clases máis altas. A produción estaba moi ben planificada, e os residuos xerados por ela ían a parar os denominados cuncheiros, uns vertedoiros nos que se botaba todo aquelo que non servía. A alimentación desta xente baseábase tanto no consumo de diversos tipos de peixe e mariscos, como tamén de carne animal, como poden ser vacas, porcos, galiñas. A súa dieta complementábase tamén con vegetais e cereais. A zona de vivendas erguíase nunha plataforma de terra pisada sobre a cal se construían cabanas de planta ovalada. As súas bases eran de pedra e as paredes de materiais perecedoiros. O teito estaba feito a base de palla ou erva seca e suxeito grazas a un poste central. A conquista e integración deste territorio como parte do Imperio Romano non se produce ata finais do século I a.C., coa victoria nas guerras cántabras nas que participa o propio emperador Augusto. Coa chegada dos romanos, a estructura xeral do asentamento castrexo mantense, pero comezan a introducirse pouco a pouco elementos romanos, como poden ser as vivendas rectangulares e os teitos de tégula. Co tempo, este xacemento pasa de ser un enclave comercial a converterse nun centro distribuidor de mercancías perfectamente integrado nas rutas de comercio romanas, que conectan o Mediterráneo e norte de África coa Galia e a Britania. A pesar de que de momento non se atopou ningún rastro de zona portuaria, é bastante probable que existise, debido ao alto nivel de comercio rexistrado no lugar. Proba diso é a gran cantidade de cerámica atopada procedente de varias zonas do Imperio Romano nesa época. Destaca sobre todo a existencia de baixelas de luxo, o cal fai pensar que a Lanzada foi un enclave importante. Estas cerámicas, xunto coas moedas atopadas, indican que o poboado foi ocupado entre os séculos I e IV d.C. Non se teñen documentados no lugar restos de elementos defensivos, tales como foxos ou murallas. Sen embargo, crese que ali tamén os houbo. Unha pista sobre a súa existencia pode ser o nome que se lle deu a unha das praias que está ao carón do xacemento, a Praia de Foxos. Moi preto do poboado, levantouse unha necrópole romana. Nela sepultábanse os mortos da zona. O tipo de chan areento da Lanzada permitiu que os restos se conservasen en perfecto estado ata o seu achado a mediados do século pasado.
atopáronse enterramentos de distinto tipo. Tumbas pechadas feitas de tégulas, outras feitas con pedras, e incluso algúns corpos que aparentemente non tiñan ningún tipo de estructura que os cubrise. Algúns destes últimos estaban rodeados de cravos, polo que o máis seguro é que fosen sepultados en caixas de madeira. En moitas das tumbas, os cadáveres tiñan unha tégula debaixo da cabeza a modo de almofada. Algúns ían acompañados de enxovais, como vasos de vidro, cerámica e alfinetes feitos de osos animais. Ás veces tamén se introducían moedas na tumba, que lle servían ao morto para pagar ao barqueiro Caronte a súa viaxe ao outro mundo. A caída do Imperio Romano no século V despois de Cristo e o asentamento dos povos germánicos fai que toda a estructura que daba estabilidade ao comercio se derrube, o que leva a que lugares como o da Lanzada perdan a súa razón de existir. Co tempo, a area irá cubrindo pouco a pouco a vila e a necrópole romanas. No século X, o bispo Sisnando II ordena construir un castelo preto do xacemento para defender Santiago de Compostela dos ataques de vikingos e sarracenos. Posteriormente, na Baixa Idade Media, construíse a ermida de estilo románico de A Nosa Señora da Lanzada, probablemente sobre outra construcción anterior. A mediados do século XV, a fame, as malas colleitas e as pestes, unidos aos abusos aos que era sometido o pobo galego polos seus nobres, fixeron que xurdise unha revolta popular que ocasionou a destrucción de canto castelo e fortaleza topaban por diante, entre elas a da Lanzada. Logo da destrucción da fortaleza, o campo da Lanzada entra nunha fase de abandono e a area acumúlase cada vez máis sobre o xacemento. Anos despois, o padre Sarmiento recollía nos seus escritos a primeira pista que nos alertaba de que, baixo un manto de area, se esconde unha parte importante da nosa historia.